Bueno, bos días a todos. O seguinte conferenciante Marcos Fernández da Antega vainos a dar unha charla sobre o emprego de R na administración pública, procesamento de expedientes e automatización de tarefas. Buenas a todos. En primeiro lugar, gracias aos organizadores, a Miguel e a Rafael, porque este é o terceiro ano que se fai un evento deste tipo, inda que a nivel galego pois consideramos que o segundo, porque o ano anterior se fixo a nivel nacional xusto no mismo lugar. Entonces, eu vou vos contar, non vos vou falar de estadísticas, sino que vos vou contar primeramente unha pequena historia de terror do que pode ocurrir nunha oficina administrativa. Temos todos certas impresións do que nos podemos encontrar cando vamos a unha oficina administrativa, calquera oficina da Xunta, un concello, etc. Entonces, por exemplo, bueno, poño no PDF. Entonces, por exemplo, isto sería algo que consideraríamos normal, ¿no? Pois ver unhas poucas carpetas almacenadas nunha mesa, decimos, bueno, pois igual non teñen sitio noutro lugar e as poñen aí, ¿no? Pasamos a un nivel un pouco máis elevado e vemos que aquí sí que lles faltan unhas cuantas estanterías, unhas cuantas bastantes. Estas son fotos reales obtidas de medios públicos, é dicir, de diarios online, e entonces son cousas que realmente ocurren na administración e eu non quixen traer fotos tomadas por mí porque, bueno, prefiro que sexan fotos que xa están difundidas. E entonces, bueno, se nos vemos nunha situación como que se ve nesta foto, pois diríamos, por onde empezar, non? Por onde empezar e en que nos pode axudar a R para... Ai, perdón. Vale, ahora sí. Ahora sí. Sí. Bien, vale. Pois isto é unha foto dun xuzgado da Coruña, unha foto reciente e está publicada pois nunha web na que aparecen pois máis fotos que poden ser un pouco chamativas de situacións que administrativamente pois necesitarían algo de modernización na súa xestión. Entonces, bueno, tamén se pode ir a peor. Entonces, isto pois son os sótanos, o almacén de un juzgado tamén da Coruña, e entonces, bueno, quer dizer, a xente da universidade que traballa a investigación, pois non se teme que lle poida tocar tratar con algo así, bien, porque se a investigación pois non lle toca isto, pero si estamos en ámbitos administrativos, pois a algún de nós sí que nos pode tocar pois que nos presenten algo así e que digamos, bueno, pois por onde empezar, o sea, hai ganas de traballar, hai ganas de innovar, de modernizar a xestión, pero hai casos que sí que son un pouco máis difíciles, non? E entonces, o que nós facemos con R, e por eso presentamos nesta ponencia, é certas procesamento de expedientes para que, o sea, en algúns casos nos que os expedientes son moi similares entre eles, por exemplo, solicitudes de renovación de DNI electrónico, solicitudes de campamentos de nenos, etc. E entonces, en vez de facer unha tramitación individual, caso a caso, mediante R, o sea, tendo a información en bases de datos, pois conseguimos resolver en paralelo centos ou incluso miles de expedientes e reducir a cantidad de papel que se produce na tramitación. A tramitación individual de expedientes, pois, bueno, se realiza en entornos administrativos con aplicacións que teñen unha interfaz de usuario como esta que podedes ver aquí, non? Isto é unha aplicación sobre Windows da Diputación de Córdoba, unha aplicación típica realmente para un entorno administrativo. Algúnas aplicacións máis modernas teñen este aspecto, é dicir, son aplicacións web,
pero teñen, na maioría dos casos, as mesmas características e limitacións que outras aplicacións que van sobre Windows. E entonces, para o procedimento simultáneo, para o procesamento simultáneo, o que necesitamos é que os expedientes se atopen en situación equivalente e o cambio que se lles queira facer, pois que sea o mismo para todos, non? Entonces, temos aplicacións que inicialmente se diseñaron para procesar expedientes un a un e entonces non dispoñen de funcións de resolver estes 100 expedientes afirmativamente, concedendo o que se solicita ou archivar estes 200 expedientes porque, por o motivo que sea, porque caducan ou porque desiste o solicitante, etc. Vale. Entonces, o que vos conto vai ser un caso práctico dunha tramitación que facemos dende hai 3 anos aproximadamente e que inicialmente no primeiro ano foron 2000 expedientes tramitados simultaneamente. Os pasos son os que podedes ver nesta diapositiva e agora vos entramos, agora detallo algún dos pasos un pouco máis en concreto. Bien, aquí sabemos algo de código fonte, como podedes ver, igual na diapositiva, se a tedes no portátil, se a vedes directamente no portátil, se ve moito mellor a resolución, se a vedes nesta pantalla, pois non se chega a ver o que son as letras, e iso, pois bien, non é R, pero é SQL. Entonces, en entornos administrativos, sí que nos coincide a diario utilizar SQL para consultar a información, non? Entonces, como queremos que este a información? Pois non queremos que este en papeles, tal como se ven aquí nesta parte, sino que queremos que estén en bases de datos. E unha vez a información está en base de datos, pois se poden facer consultas como esta, isto é un select, unha selección de centros que cumplen certas características, máis ben de empresas que están en certa situación, porque para esas empresas se vai iniciar de oficio un expediente, que é como unha revisión da súa situación. Entonces, neste rexistro de empresas, afortunadamente, temos a información bastante digitalizada e entonces a tarefa de selección de empresas que cumplen esas características se fai únicamente mediante unha consulta SQL. Esta consulta, que aquí se están vendo as 40 primeiras líneas, realmente é unha consulta de casi 150 líneas, é dicir, nos nosos casos utilizamos a veces sentencias SQL que, como podedes ver, chegan a ser bastante grandes debido á complexidade dos propios datos. Entonces, iniciamos algún procesamento mediante SQL, bien, temos un SQL bastante grande, e a continuación continuamos o resto dos pasos mediante R. É dicir, o código que xa vedes aquí está escrito en R e nos permite para os expedientes que cumplen para os centros que cumplen certas características, preseleccionalos e crear unhos listados que posteriormente se utilizarán, listados de tablas de datos que posteriormente se utilizarán para xenerar os escritos de inicio de expediente que firma un cargo de administración e de notificación aos respectivos titulares das empresas. Despois, se vedes esta diapositiva con máis resolución, pois podedes ver que utilizamos paquetes de R recientes como dplyr, stringer, etc. Isto é unha captura, posta de exemplo. Despois de iniciar os expedientes, outra tarefa que é importante para a administración, quer dizer, noutros ámbitos igual non se nota tanto, pero na administración sí que se nota, é que nos obliga a normativa actual a facer as notificacións ao interesado, a facelas con unha entrega que se coñeza a súa situación de entrega de maneira fehaciente, é dicir, o que se chamaría carta certificada, que realmente a súa denominación é notificación administrativa, que podamos saber se foi entregada ou non esa notificación
e, en caso de que non sexa entregada, pois a Administración ten a obligación de notificar a través dun anuncio en Diario Oficial. Entonces, que había antes de que utilizáramos R? Pois, cando os administrativos redactaban 200 notificacións ou 500 ou as que foran, tiñan que estar pendientes de correos, das devolucións, dos papeliños de situación de entrega de cada carta. É dicir, viñan chegando semanalmente unhas cuantas decenas de cartas, de acuses, e decían, esta notificación foi entregada, esta non, esta sí, esta non, etc. E así acumulaban tantos acuses de recibo como notificacións entregaran. Entonces, nos para mellorar ese proceso de comprobación das entregas das notificacións administrativas, o que fixemos foi un acceso a un web service de correos que nos permite automatizar esa comprobación. Isto que estades vendo nesta diapositiva é o aspecto web, de página web. Si se quere consultar solo un envío, o código de envío que aparece aquí é o mismo do código de barras, e esta tabla de abaixo son a información que nos dá correos, de que ocurriu con este envío. Vedes que aquí abaixo, 11 de marzo de 2015, foi finalmente entregado ese envío. Non sei que facemos con R, é isto de aquí. O sea, con este código fuente accedemos á página web de tracking de envíos de correos, e consultamos a situación de entrega da cantidad de envíos que queiramos, o sea, 500, 2000 ou os que necesitamos. E iso nos permite para, a continuación, redactar nos envíos que non foron entregados por ausente do domicilio, fallecido, dirección incorrecta, etc. Nesos envíos preparamos a continuación unha notificación a través de dictos, é dicir, unha notificación no diario oficial correspondiente, que neste caso, desde hai 2 meses, ese diario ten que ser o Boletín Oficial do Estado. Hasta hai 2 meses era posible notificar a través de DOGA, pero ahora é obligatorio facelo de maneira centralizada para todas as administracións no tablón de dictos do Boletín Oficial do Estado. Entonces, para isto tamén nos axuda R, que é concretamente para generar o texto do anuncio que sirve de notificación a todos esos afectados que non se lles pudo notificar directamente. E entonces nos permite xerar un documento que posteriormente se inscribe tal cual no Diario Oficial, o sea, Diario Oficial de Galicia ou Boletín Oficial del Estado, e que indica eso, se iniciou. O sea, bueno, é un texto bastante xurídico para o que utilizamos R é para xerar esa tabla de entidades, empresas ou persoas físicas afectadas. E entonces, bueno, isto contrasta un pouco coa idea que tiña Eladio de que R se utiliza para distribución de student, media, histograma, etc. O sea, se pode utilizar para moitísimo máis que exclusivamente tarefas estadísticas. A maneira na que utilizamos nós na Administración Pública é para procesamento de datos, xeneración de informes e tamén, en algún caso, sí, tamén para estadísticas, xeneración de mapas, etc. E creo que nada máis, que así dá 5 minutos, se queredes plantexar algunha pregunta. De Marcos, alguén ten algunha pregunta? Nada, estupenda presentación. Con que ferramentas xeneras os informes? Con que ferramentas xeramos os informes? A partir de R, me imagino, Sí. Habitualmente os informes os xeramos ou en HTML ou senón en CSV, que despois se procesan posteriormente para que teñan un formato bastante avanzado. En vez de facelo con Knitr ou outras ferramentas máis integradas con R, xerámolos en CSV e posteriormente con unha macro de VBA, de Visual Basic para aplicacións, lle damos formato.
Entonces, na miña ponencia do ano pasado, xustamente aparecía un caso práctico de eso, que era, partíamos de un arquivo CSV que era a adxudicación de premios de fin de carreira universitarios, o sea, o resultado de adxudicatarios, de personas que recibían o premio, e con esa macro de VBA poñíamos esa tabla de datos en un formato, pois, digamos, máis presentable, con máis separacións entre titulacións, con colores según universidades, etc. Entonces, no meu caso concreto, os informes que son un pouco máis avanzados, a presentación final, o formato, o facemos con Visual Basic para aplicacións. Alguén ten algunha pregunta máis? Bueno, pois agradecemos a Marcos a súa presentación.